No, y más pues yo o Bloque Nacionalista Galego defende a creación en Galicia dunha banca pública galega. Dende logo, si sempre foi necesario, eu creo que co escándalo que acabamos de vivir no tema de Bankia, bueno, é unha proposta que ten toda a actualidade. Dende logo, para nós é moi sorprendente, non? Que este escándalo de Bankia, escandalazo, non? Se vaya a resolver co Partido Popular en Madrid, o señor Rajoy impedindo unha comisión de investigación, da mesma maneira que o señor Feijóo impediu a comisión de investigación que solicitou o Bloque Nacionalista Galego a respecto da evolución do que hoxe Nova Caixa Galicia Banco, e xa, se non admiten unha comisión de investigación, que todo isto se vaya a saldar sin que ningún dos responsables deste auténtico crack financeiro asuman ou paguen polas súas responsabilidades. Bueno, nese contexto, en primeiro lugar, nos volvemos a emplazar o señor Núñez Feijóo a que mova peón no que fai referencia á creación dunha banca pública na Galiza. Non hai outra posibilidade, ou banca pública galega ou Galiza se quedará sin ningún instrumento financiero ao servicio da súa economía, non? E nós, polo tanto, pois seguiremos insistindo nesta proposta, a única proposta razonable para intentar sair deste marasmo no que nos ten metidos basicamente a política do Partido Popular. E nese sentido, polo logo, mañá faremos tamén unha actuación a nivel de rúa, un reparto masivo da nosa proposta en todas as cidades e cabeceiras de comarca deste país, aínda que nos quedemos os banca pública galega e xa, non?